familia celebrar todo lo que sufrió, no solo durante la guerra, sino también a lo largo de toda la guerra. Desde siempre me resulta muy difícil hablar de este tema. No me siento vergüenza de mi familia. Si tuviera que sentir algún tipo de vergüenza, sería vergüenza ajena con los que se ensañaron con ella y con otras muchas familias de este mundo. O caso es que cada vez que a mi cabeza y a mis palabras me crean todo acontecido, emociono-me ainda de tal xeito que se me seca a gosa. As barbas agroman os meus ollos e non son quen de falar. Por iso me tomei a licencia de escribilo para lérmolo hoxe, confiando en que a distancia do papel me axude a controlar as emocións. Son neta de Ramón Ferreiro Folgar, tesoureiro do Concello de Cuntis co goberno da República no ano 1936 e presos durante 4 anos na ilha de San Simón. Sobre a súa estadía no penal de San Simón podería contarvos moitas cousas. Sucesos terribles que o meu avó viviu ou presenciou durante os 4 anos que permaneceu recluído. Acontecementos nacidos da crueldade sen medida dos individuos que se chamaban a sí mesmos salvadores de España. Porque San Simón non foi só un cárcel. San Simón foi un verdadeiro campo de concentración. Unha fortaleza de terror onde imperaban o medo e a desesperación. Un paredón onde se levaron a cabo execucións sumarísimas e un cemiterio de cadáveres esquecidos. Podería falarvos das circunstancias da súa detención, da tranquilidade coa que lle dixen os que o viñeron buscar que ele non era un delincuente, que non fixera nada mal, do cariño que lle profesaban moitas familias humildes, as que axudou cando non tiñan cartos para pagar a contribución e el mesmo os ponía do seu propio peto. Sen embargo, e sen deixar de honrar a memoria do meu avó, gostaríame lembrar hoxe a outras dúas persoas que, como el, sufriron as consecuencias desta barbarie. Falo da miña avoa, Manuela Alonso Villar, e da miña tía, Elena Ferreiro Alonso. Cando falamos dos represaliados de Cuntis, os primeiros que pensamos son os fusilados, os paseados, os encarceados, os exiliados ou os fusilos, sempre eles. Pero que pasou con elas? Acaso non sufriron tanto máis que eles? Semella que, como case sempre, as mulleres somos as esquecidas. A miña avoa e a miña tía trataron de sofrer a cera e foron obxecto de escarnio público. Durante a ausencia do meu avó, a miña avoa tivo que cuidar as súas 4 fillas soa e resientar o negocio de taberna en Tramarinos que a miña familia posuía soa. Varias veces durante a guerra, polas noites viñan diante da nosa casa e tiraban de pedras ás ventanas. E durante o día estaba prohibido deixar entrar a máis de 2 persoas na taberna coa ameaza de seren acusadas de permitir no seu local reunións clandestinas. Moitas outras mulleres de Cuntis, ao igual que a miña avoa e a miña tía, foron sometidas a todo tipo de vexacións e agravios. Por iso, hoxe quero honrar a súa memoria xunto ca de todos eles. As mulleres represaliadas de Cuntis non eran combatentes no campo de batalla, non eran milicianas loitando na trincheira, non eran libertarias facendo a revolución, eran simplemente nais, fillas, irmás, esposas, noivas, sometidas ao poder do terror, separadas dos seus homens, eran mulleres soas. Esas mulleres tiveron que sacar adiante as súas familias soas, loitando contra o medo e a incertidume, sempre soas, arrastrando a vergoña a que foron sometidas e sufrindo todo tipo de acoso e humillación como advertencia para os seus homens e para elas mesmas. Por iso, hoxe non quero falar de víctimas. Non quero falar de mártires. Quero falar de heroínas, dotadas dunha fortaleza exemplar, inusitada, mulleres capaces, íntegras, eternas, e dicirles desde aquí que nunca, nunca serán esquecidas. O esquecemento é a maior ofensa que ainda a día de hoxe sofren os nosos familiares represaliados. Eles viviron en primeira persoa a represión, a miseria, o medo, a andraxe, o esquecemento. E o único delito que cometeron foi non optar pola democracia, a liberdade e os dereitos dos cidadáns. O único que fixeron foi defender o goberno da República, lexítimamente elexido polo pobo nas eleccións de febreiro de 1936. Un goberno de progreso, baseado na cultura e nunha educación pública e laica.
Hoxe en día parece que valoramos un pouco o feito de vivir en democracia. A xente nova que nacestes e emigrastes en democracia vivídela como algo natural. Pero os que vivimos a transición democrática de primeira man sabemos o cara que custou a nosa democracia. A transición supuxo unha amnistía para todos os falanxistas que seguiron ocupando cargos importantes na política e na administración deste país, campando as súas ansias e moitas veces convivindo cas persoas as que albaseaban, enorgullecéndose dos seus actos e se mostrar o máis mínimo arrepentimento polo mal causado. O poder da Igrexia na vida política séguese manifestando no feito de que ningún partido político dos que gobernou España ata hoxe mesmo foi quen de sacar a revisión dos colexios e institutos. O partido político Falange Española, responsable de toda a barbarie cometida durante a guerra e a posguerra, segue a ser legal, a pesar de ser responsable de delitos de sangue e esa humanidade. E o máis importante, na transición pactouse de xeito tácito o paso á democracia a conta de esquecer de xeito absoluto sucedido durante a guerra e a ditadura franquista, condenando ao olvido a todas as súas víctimas. Durante décadas neste país non se falou deste tema. Durante décadas o estudo da Guerra Civil Española non formou parte do currículo da educación secundaria. A Lei da Memoria Histórica que tanto prometía quedou en papel modiado. E só serviu para retirar símbolos fascistas e localizar fosas comuns, pero non obrigaba a súa apertura e exhumación das víctimas. E no seu preámbulo afirmaba que a memoria das víctimas do franquismo era persoal e familiar, negando así que os delitos do franquismo son delitos contra toda a sociedade e a humanidade. Unha vez máis, os nosos devanceiros quedaban relegados ao ámbito familiar e non contaron cun reconhecemento social. As homenaxes que lles facemos aos nosos familiares son xustas e necesarias, pero non deixan de ser actos case que íntimos, onde participamos os familiares e as persoas sensibilizadas con estes feitos. Pero unha grande maioría da poboación de Cuntis ignora o que aquí sucedeu e descoñece a nosa historia. Temos a obriga de facer visible a realidade ignorada ás novas xeracións, de rescatar do olvido aos nosos devanceiros para darles o reconhecimento social que precisan. Temos a obriga de facer xustiza social. En esta nosa democracia tan cara, está hoxe día a ser desvirtuada e desvalorizada pola aplicación de leis que a coartan e debilitan. Estamos volvendo atrás a pasos de xigante. Os partidos políticos empregan todas as súas enerxías en campañas destinadas a descalificar ao contrincante, esquecendo que debería ser o seu objetivo principal, proporcionar a este país unha democracia plena e real, aquela democracia que ansiaron e pola que loitaron e morreron os nosos familiares. Os gobernantes municipais, autonómicos, estatais, tendes dúas materias pendentes para saltar esta débeda histórica. Primeiro, rescatar do esquecemento os mártires da República e devolverles, mellorado, aquilo que representaron. Unha democracia real, onde os cidadáns poidan manifestarse de xeito libre sen medo a ser detidos ou imputados. Un país onde os votos de todos os cidadáns teñan o mesmo valor. Un país onde os traballadores gocen dos dereitos sociais que tanto traballo custou acadar. Un país cunha educación laica de calidade, onde os partidos fagan un pacto de Estado para non ter que cambiar a lei educativa cada vez que cambia o goberno. Un país onde a prensa se sea libre e non estea coaccionada de ninguna maneira. Un país onde os cidadáns poidan participar de xeito máis directo nas decisións políticas. Un país onde os cidadáns poidamos decidir libremente se queremos vivir nunha monarquía ou nunha república. Únicamente desta maneira poderemos devolverlle aos nosos a súa dignidade. Grazas.